O ERE anunciado pola empresa Elnosa tivo as súas reaccións en algúns dos partidos políticos do Concello de Pontevedra. En primeiro termo, dende o PP, culpabilizaron a acción do BNG deste ERE e do futuro da empresa, pese a que Elnosa non conta co permiso de costas. Y ahora vemos que llega la hora de la verdad. Vemos que llega la hora de la dura realidad. La hora en la que las ideologías se ve que pueden hacer daño, y mucho daño. Hoy es un día muy triste para 10 familias en Pontevedra. Desde luego no van a pasar unas felices fiestas. Y para otras familias a las que ya les acecha un ERE extintivo, del cual todavía no se ha empezado a hablar, pero que va a afectar. Y por tanto, hay 10 familias que se quedan sin empleo hoy, sin una nómina en sus casas, y el Concello estará contento con esta situación. Desde luego el Partido Popular no. Dende a Marea dixeron que por todos é coñecido que a postura deste partido é o cese da actividade del Elnosa a finais deste ano, tal e como indica a lei, non ningún partido político. Sabemos que por parte da Asociación para a Defensa da Ría hai convocada unha movilización para o día 9 deste mes. Nos imos participar aí, digamos que sendo consecuentes co que defendemos desde hai moito tempo, pensamos que ao cese de actividade de Elnosa no emprazamento que ocupa actualmente é o primeiro paso para ir á recuperación deses terreos para todos os cidadáns. E dende o goberno local non entenden por que o Partido Popular insiste en botarlle a culpa de todo o que está acontecendo ao BNG. Carme da Silva lembrou que esta empresa foi comprada con data de caducidade e que, pese a isto, non quixeron cambiar a súa ubicación. É culpa única e exclusivamente dos directivos desta empresa. Aquí é que o problema non é o ERE. A ver se nos vamos ubicando. Aquí hubo unha empresa que se comprou en prórroga para a produción de cloro por ese procedimento nesa ubicación e, ademais, tendo data de caducidade a concesión de costas. Por eso se comprou nunha situación determinada. E tiveron tempo e tempo e tempo para estar instalados noutra ubicación diferente. Tiveron todo o tempo do mundo para trasladar a súa planta, porque non estamos falando tan punto de trasladar unha planta, é unha planta que se traslada con relativa facilidade ou se construe outra en outro sitio, sen ningún problema, tiveron todo o tempo do mundo. E cando mercaron Elnosa, sabían perfectamente que tiña data de caducidade, e por iso tamén a compraron a desguace. O vindeiro 7 de decembro comezará a negociarse o ERE entre a empresa e o comité de empresa. A parte sindical tentará que nas negociacións do ERE se chegue a un acordo para que só se vexan afectados os traballadores de maior idade e poidan abandonar a empresa nas mellores condicións.